O Mercado Municipal de Ribeira contará cunha mellora da eficiencia enerxética, un proxecto ben recibido polos praceiros. Hai unhas semanas, a Xunta anunciou que o edificio do Mercado Municipal de Ribeira ia contar cunha subvención para mellorala. O principal punto no que se traballará será a eficiencia enerxética da instalación. Estuveron aquí o outro día, que estuvo o de comercio, e dixo que iba a haber unha subvención, pero non solamente sino para o edificio polo tema energético, que van a poñer placas solares para que o consumo da luz, pois, sobre todo o recibo da luz, que non sea máis económico. Xa que cada posto ten que facer fronte ao seu gasto, algo que se reduciría coa mellora enerxética. Son independientes todos, sí. Hai un común que é para general, para o tema de pasillos e tal, pero nós, cada un de nós, temos un contador único. Aínda que esta mellora de eficiencia enerxética non será a única actuación que se faga no mercado municipal. Sí, bueno, van a facer algo máis de mantenimiento, como pintar suelo, chan, máis paredes, todo o necesario que sea para mantenimiento. Os praceiros destacan a boa comunicación que hai co Concello no mantemento e traslado de demandas do colectivo para mellorar os seus postos de traballo. A ver, o que vamos necesitando, xa tamén vamos falando co concejal de mercados. Entonces el pois vai priorizando que nos vai facendo o que falta. E a verdade que pois hasta ahora non hai duda, non hai fallo. Estános atendendo ben. E sinala que é necesario contar cun posto máis que leva baleiro un tempo. Faltanos un puesto que está aí xa para dar, que vai entrar unha panadería aí, un puesto de venta de pan, que é o que demandábamos e o que nos facía falta. Hai un puesto vacío, en breve pois se abrirán. Apunta que dende que o mercado municipal abriu as súas portas tras a reforma foi moi dinámico. Sempre, todos os puestos sempre estiveron ocupados, e máis, cando alguén se dá de baixa por motivos de jubilación, pois xa hai xente esperando para cubrir ese puesto.